Bienvenidos, bienvenidas al segundo foro de esclerosis múltiple. Este evento está organizado por la Federación Gallega de Esclerosis Múltiple, patrocinado por la Dirección Xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade da Xunta de Galicia e colabora a Sociedade Galega de Neuroloxía, a Consellería de Educación da Universidade de Formación Profesional da Xunta de Galicia, Santiago de Compostela Turismo e o Concello de Santiago. A esclerosis múltiple, unha enfermedad con 1000 caras. 1000 caras que, sin embargo, como cualquier otro rostro, guarda ciertas similitudes con el resto. Cualquier rostro tiene dos ojos, una nariz, una boca. Para poder llegar a comprender cuáles son estos rasgos comunes que padece o que muestra la esclerosis, vamos a tener dos mesas muy interesantes. En la primera veremos la perspectiva, el horizonte que nos aguarda. Y en otra escucharemos la voz de las personas que padecen esta enfermedad. Ahora, como acto inaugural, vamos a contar con Ildefonso de la Campa, que es el director xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade, e con Rosa María Vilar Cordobés, presidenta de FEGADEM, doña Concepción Fernández Fernández, que es la concelleira de Políticas Sociais e Diversidade, nos envía sus disculpas. Intentó llegar, pero no pudo. Así que, sin más preámbulos, cedo la palabra al señor Ildefonso. Moitas grazas, querida presidenta, público asistente. Este segundo foro de esclerosis múltiple, profesionais dos diferentes sistemas sanitarios que traballades cos pacientes afectados por esta enfermedade. Agradezo a invitación formulada pola Federación Galega de Esclerose Múltiple para participar na inauguración deste importante foro. Ao longo desta xornada analizaredes e reflexionaredes sobre as realidades da atención sanitaria e terapéutica desta enfermidade e, por outra banda, tamén sobre os horizontes que se abren na investigación, así como nas realidades que afectan aos pacientes. Esta enfermidade denomínase, como ben dixo o presentador, das 1000 caras, pola multiplicidade das súas manifestacións e pola dificultade de sinalar patróns comuns nos grupos de afectados. A esclerose é a primeira enfermedade que xera maior discapacidade entre adultos novos e a segunda causa de maior discapacidade neste colectivo tras os accidentes de tráfico e que, ademais, ten unha afectación predominante entre as mulleres. Socialmente, é unha enfermidade sobre a que debemos derrubar moitos mitos. O contaxio, a inevitabilidade da gran afectación, o futuro dunha morte segura asociado ao desenvolvemento da enfermidade ou a imposibilidade de embarazo entre as mulleres afectadas. Son lendas que cumple desmentir. As investigacións e o desenvolvemento de tratamentos paliativos sobre a sintomatoloxía desta enfermedade permítenos afirmar que moitas das persoas afectadas poden levar unha vida normalizada nos ámbitos familiar, social e laboral. O Goberno galego está a facer esforzos constantes para mellorar a calidade de vida, a atención pública e a visibilización da situación das persoas con discapacidade ou con necesidades de atención pública e social á súa dependencia. Aumentamos os nosos orzamentos que teñen un reflexo directo na calidade asistencial e no número de persoas con discapacidade e ou dependencia atendidos en Galicia. Este ano cumpriremos o compromiso adquirido polo Goberno do presidente Feijóo de chegar a 60.000 galegas e galegos valorados na súa dependencia e con plans individuais de atención públicos. FEGADEM é un exemplo claro do que supón xerar un círculo virtuoso de traballo coordinado entre as administracións públicas e o terceiro sector. Sen vós, a atención terapéutica e a integración social das persoas afectadas por esta enfermidade en Galicia sería máis complicada. Sodes imprescindibles na estratexia e esforzos que, como sociedade, debemos ás galegas e galegos que padecen esta enfermidade. Anímovos a trasladarnos as conclusións deste foro e comprométome a estudiar a forma de seguir mantendo e fortalecendo as políticas públicas que axuden a mellorar a calidade de vida, a autonomía, a integración e a visibilización social e pública das persoas con esclerose múltiple.
A todos vos, moitas gracias e os meus mellores desexos para o desenvolvemento dos traballos deste foro. Grazas. Rosa, tu turno. Gracias. Hola, boas tardes. Como presidenta de FEGADEN, a Federación Galega de Esclerose Múltiple, e organizadora deste evento, benvidos a todos e a todas os participantes do segundo foro de esclerose múltiple que se celebra en Santiago de Compostela. Este ano unha das principais novedades é que, ademais da asistencia ao foro de xeito presencial, contamos cunha participación virtual vía streaming na canle de YouTube da Federación de todas aquelas persoas interesadas en participar neste evento, que por diversas razóns non puideron achegarse até aquí. Sede benvidos a todos. E, por suposto, tamén saudar e agradecer a concelleira que non está aquí, non puido vir, e ao director xeral a súa presencia no acto e as súas palabras tan de agradecer, tan entrañables. Concretamente, quería falar do agradecemento á Consellería de Política Social. En xeral, sempre está no so carón cando pedimos axuda e, en concreto, quero agradecerlle a súa axuda no patrocinio deste foro. E sen desmerecer ao señor director, teño que decir que a actual Consellera de Política Social, doña Fabolla García, foi directamente a impulsora deste patrocinio antes de ser nombrada conselleira. Gracias a Fabiola, gracias a Ildefonso. Moitísimas gracias. FEGADEN non é nada se non son as súas asociacións, polo tanto eu teño que trasladar a miñas verbas ás asociacións. Moitas gracias á Consellería, moitas gracias por estar ao carón noso e por as palabras tan animadoras que ven de referir. Todas elas, a asociación, a federación, loitan con seus medios, que son poucos, cos seus esforzos, que son moitos, por un só obxectivo: facer que a vida dunha persona afectada de esclerose múltiple sexa un pouco millor. Sei que hoxe en día o optimismo é algo que está, non sei se dicir moi de moda ou algo parecido, pero non nos enganemos. Non é doado enfrentarse todos os días cunha enfermidade como a esclerose múltiple. Moito menos cando a idade de diagnóstico ronda os 30 anos. Aínda que un non se rinda, que non nos rendimos, a loita é dura. Por iso, unhas preguntas que me fixen estes últimos días é: de que xeito a sociedade pode axudar a facer máis lixeiro este día a día? Só máis lixeiro? Pode? Me pregunto. Eu digo, sí, pode. Como? Pois, ao mellor, apoiando o recoñecemento do 33% de discapacidade xunto co diagnóstico nesta e noutras enfermedades neurodegenerativas. Por iso, a todos os que estáis me coitando aquí e por vía streaming, vos animo a que participedes, a que potenciedes entre os vosos amigos e coñecidos a campaña que comezou hai nada estes días polas redes solicitando dicho recoñecimento, 33% de discapacidade xunto co diagnóstico. Xa sen máis, entón, pasamos ao segundo foro, que, como ben dixeron, consta de 2 mesas. A primeira, que vai falar de novidades farmacolóxicas, novas liñas de investigación, informacións procedentes do momento asociativo e datos epidemiolóxicos actuais, que vai ser moderada por quen está á miña esquerda, don Alejandro Rodríguez Robledillo, escritor e traballador social da LUCEM. E a segunda mesa estará dedicada a falar a que a voz a teñan os pacientes e as pacientes de esclerose múltiple. E aí falarán moitas persoas con esclerose, afectadas de esclerose múltiple, de recoñecida actividade nas redes sociales. E esta segunda mesa vai estar moderada por don Jacobo Caruncho Pérez, xornalista e responsable de comunicación de FEGADEN. Cando queirades, empeza o segundo foro.